A pregunta que facemos, señoras e señores do Partido Socialista, é a seguinte. Após tanta reflexión e denuncia de Loufer, a regeneración democrática era isto, pactar co PP, asumindo e legitimando as súas posicións. Aquí temos o bipartidismo tradicional español actuando como tal e exercendo como que realmente son os dous principais piares do réxime de 78. Pactaron unha modélica transición democrática que é o pecado orixinal das severas limitacións democráticas que padecemos. Aquí non houve unha depuración, sí, depuración con todas as letras do poder xudicial fascista, como si aconteceu no Portugal de Abril. Claro que ali houve unha revolución e aquí unha continuidade de xuíces e represores que seguiron actuando con total normalidade. A modélica transición produciu milagres tan sorprendentes como que o Tribunal de Orde Pública se deitase o 4 de xaneiro de 1977 como Tribunal Represor Franquista e se erguese o 5 de xaneiro como Audiencia Nacional Democrática. Todo un modelo a exportar. E de aí resulta un poder judicial, xuíces e xuizas que actúan con criterios políticos, un Tribunal Supremo insumiso á lei que se nega a aplicala facendo unha interpretación delirante permitíndose mesmo criticar o poder legislativo. A proposta conxunta de PP e PSOE non resolve nada disto, senón que o reforza. Abre mesmo a porta a que sexan os xuíces os que nomeen o goberno dos xuíces, é dicir, xuíces fascistas nomeando xuíces fascistas. Que pode sair mal? É así de claro, porque dese proceso xuíces e xuizas demócratas van ficar claramente excluídos. Así nin se acaba co lawfare, nin se avanza en democracia. Señoras e señores do PSOE, non sabemos se decidiron xa mudar de socios, porque é evidente que neste contexto as xeometrías variáveis non son posibles. O que sí sabemos é que hoxe están a decepcionar moitas persoas que creron o seu discurso de que había que confrontar coa dereita. Confrontar, non pactar rendéndose á dereita, que foi o que fixeron. Para iso, connosco non conten. O BNG non vai participar desta farsa. Moito obrigado.